Entre dúas terras. Ola, bo día, boa tarde, boa noite para que nos escoite. Aquí estamos no capítulo 10, xa 10 programas convosco de Entre dúas terras, o voso podcast de música e outras cousas. Varias. E hoxe, como non, como todos os programas, os 10 fixamos pleno, está comigo Carlos Cernadas. Que tal, Carlos? ¿Qué pasa, chavales? Moi ben, hombre. Moi ben, como sempre. Estou toda a semana comendo unhas uñas. Comendo unhas uñas Hasta que chegue o día. sudando. Hasta que chega este día. Hai que dicir que o fin de semana pasado Carlos estivo aquí. Estiven aí. É terrible mencionar isto, porque é unha pena que non puidéramos facer between two Claro, lines claro, a ver, para que xuntos. para que solo nos escoite, estivo aquí, refiarme a que ele está habitualmente en Londres, estivo aquí na Galiza, pero veu un viaxe express con un dos seus proxectos que ten, bueno, sí que nos vimos e tal, pero xa que tiñamos pouco tempo para vernos entre o podcast e embriagarnos un pouquiño, pois decantámonos pola opción B. Embriaguez, sí. Que tampouco nos embriagamos moito, a verdad, pero bueno. No, tampouco moito, pero bueno, eu creo que a xente eso vai non entender. Podemos facer, a próxima facemos, aínda que sea unha historia de Instagram. Sí, eso é verdad. Hai que empezar facendo algo deso, porque Sí, estamos desfasados. Bueno, entón, hoxe que? Cal é o plan de hoxe? Pois hoxe vai ser un tema improvisado aí porque íbamos falar de outra cousa, pero Que novedad. pero é que Vamos facer algo improvisado. Xusto esta semana, que xa sei que para a xente que nos escoite vai ser fai unhas semanas seguramente, pero esta semana cumpleuse 30 anos do estreno do Xabarín Club. Hostia, Algo espera, que teño que... Espera, é que... Mira, outro día un inciso. É que dixeches eso, dixe, mira, eu voume nombrar bando sonoro do programa. Vale, Entonces, perfecto, logo. Claro, entonces agora é que, joder, pegábame... Claro, é que é o problema, que non temos un tercer miembro que sea un técnico de son ou algo así. Entonces, claro, cando dixeches 30 anos, había que facer un... Sí. o algo así. Entonces, vamos a darlle outra vez para atrás. Pois este ano cumpríronse 30 anos do estreo do Xabarín Club. Era un bending aí final. Aí está. Pois sí, xentiña. Cantas tardes, bueno, tardes, mañáns, pero bueno, sobre todo tardes como Cata aí facendo os deberes ou non facendos, sí. Vendo Son Goku, Doraemon, bueno, mil cousas. Todos temos seguramente unha morriña criminal desa época. Ti que dis, Carlos? Sí, hostia, bueno, é un pouco síntete vello isto, non? Porque é que non somos de outra xeración, entonces claro, daquela era, claro, o que diste, é talmente eso, o bocata de merenda e o Xabarín Club. A mí, a ver, cal era, bueno, eu creo que sea o que vas a decir, pero ti cal era a túa serie favorita do Xabarín Club? A ver, é que claro, isto é como... Quen é o mellor xogador do mundo? Despois de Messi, porque tal, entonces claro. Pois isto é, despois de Son Goku, que polo resto do España din Dragon Ball, ou chamanlle Goku, pero claro, para nós sempre será Son Goku, e Son Goanda, non Gohan ou Son Gohan, pero Gohan, eso, para no, min... Gohan, sí. Pero nada, para min, eso, a miña serie favorita eso, Son Goku, as bolas do dragón. Sí, eu sabía que ibas a Pero decir teño eso. debilidade por Doraemon, por exemplo, Teño É bastante... que a miña era Doraemon. A miña era Doraemon. E Arale tamén molaba, que é de Akira Toriyama, que tamén podemos xuntalo con que o creador de Dragon Ball é Arale. Akira Toriyama faleceu fai tamén un par de meses. Sí, vai pouco, sí. É así. Hostia, Arale era do mismo creador. Sí. Non sabía. É que Arale nunca me cadraba, non sei por qué. Bueno, eu, cadraba de a ver, moito. sí que foi a posteriori, pero claro, a mí non me enganchou tanto, non había tanto.
Temos como mítica a caca de Arale, e pouco máis. É verdad, eso que hasta sin vela sabes o que é. Sopaman, que ao mellor non sei como lle chamaban no resto. Sopaman. Era o superherói Sopaman. da serie, pero eso eu xa digo, non había moito. Que ahora non me acordo. É o único que recordo é unha escena de poñer a tele ver a Arale voando, cajando peidos. Sí, sí. Eu só recordo. Que a serie non se chama, creo que non se chamaba Arale, chamábase Dr. Slump, creo que se chamaba, se non me equivoco, que me corrixan nos comentarios se queren. Estásme dicindo que Arale e o Dr. Slump é a mesma cousa? Sí. O Dr. Slump foi o creador de Arale. Bueno. Ves, é que imos vellos, é que xa estou vendo. Marcho. Pero bueno, para as xeracións máis novas que nos escoiten, recordarán máis seguramente unha serie que tamén ao mellor causou o mesmo impacto, ou casi o mesmo que Son Goku, que foi Shin-Chan, pero posteriormente. Shin-Chan foi un antes e un despois tamén, digamos, eu para min tuve esa impresión de que a Jalleza iba un pouco para baixo. Pero Shin-Chan nos anos maiorciños. Sí, claro. Eu sí que o teño visto igual, pero... Eu teño visto tamén Shin-Chan, sí. Xa era máis na época de Dragon Ball GT ou de Detective Conan e cousas así, pero... Hostia, Detective Conan sí que me gustaba. Mira, sí, non me acordaba desa, sí. É que hai moitas máis, é que como iba a falar das cancións non mirei das series, pero sí que hai moitas máis. Oye, pero comentádenos cales son cal é a vosa... Sí, queremos moitos comentarios neste episodio, que, a ver, eu creo que o 100% da xente que nos escoita é de Galicia, obviamente. Eu creo que o 100% da xente que nos escoita é Sonia. Que non sabemos quen é unha persona que nos escribe, pero non temos ni idea, verdad? É unha diosa pagana de... Que por certo, de galega. Que por certo, Sonia, que disfrutes da camiñata, que seguro que nos estás escoitando de camiñata, así que eso. Quen é Sonia? A persona que nos escribe. Bueno, pois eso. Xa repasadas así por riba as series, que ao mellor algún día podemos repasar algo máis. Aquí, últimamente, desde o principio estamos falando de música, vamos a seguir neste ámbito. E o Xabarín, si por algo destacou tamén, foi por o montón de temas que dou a conocer, incluso grupos que dou a conocer. E creo que deberíamos dar un repaso por eso. Ti que dis? Sí. Sí, porque eu, bueno, xa che comentaba antes de empezar a gravar que claro, son tantos anos que eu hasta tiña medo de dicir, voume acordar de tal, pero claro. A ver, obviamente das míticas sí que me vou acordar. Sí, é que vamos repasar as míticas e ademais vamos poñer cachiños, senón teríamos, hai moitas míticas e teríamos tal. Eu diría vou poñer o tema principal, que é o que iniciaba todo isto, non? O opening do Xabarín Club, que é unha das máis coñecidas. De feito, como curiosidade, repasando antes para preparar o programa, é a canción que máis visualizacións ten, con diferencia, máis do doble que a segunda. Así que vamos a poñer aí. Acabo de cortar o meu vídeo en vez de poñer a presentar. Pois vamos a poñer aí. Unha pregunta, mentes faz a parte esta técnica de presentar e tal, ti eras membro do Xabarín Club? Ou fúchelo algunha vez? Non. Porque para eso... Bueno, non, sí, pero sí. Entonces, porque se eras membro era cando era o teu cumpleanos e salía a túa foto. Claro, despois poñeremos tamén un cachiño do tema do cumpleanos. Eu, cando todos os meus amigos eran socios do Xabarín, eso que creo que era gratuito, pero eu era do Club Megatrix. Xa, porque, non sei, foron meus pais, vamos a añadir ao Club Megatrix, non sei que. Entonces, claro, como non che vamos a anotar a 2 programas, só vas a ese. Pero despois, cando eu xa fui un pouco máis grande, e con 12 anos ou así, sí que mandei eu para ser socio. Pero non recordo salir en ningún cumpleanos, eu creo que xa, sí que o sabía e tal, pero non, ao mellor xa non vía tanto o programa. E ti? Vale, non, pero eso. A ver, eu recordo salir nun cumpleanos cando era moi pequeno. Teño recordo da tarxeta de socio do Xabarín. Xa. E despois tamén recordo un cumpleanos estar aí expectante e non ver a miña foto por ningún lado. E resulta que non sei que pasar, non sei, que
Pero ti dis que era gratuito, porque a mí me sona que me dixera que no, que miña nai era de baixa eso, ou algo así. No, a ver, ao mellor non era gratuito, pero, a ver, o precio tiña que ser simbólico. O sea, 1000 pesetas daquela, eu que sei. Pues entonces, mamá, desde aquí, moi mal. Bueno, a todo isto, Moi si mal. sabedes o precio ou si sabedes se era gratis ou tal, tamén o poñedes que nós estamos aquí, que sepades que isto é en diferido porque nós gravamos antes de que os coitedes, pero non cortamos nada, isto é en directo, nin o preparamos, estamos aquí improvisando para que sea natural. Así que todo o que teñades que tal, que de feito temos uns cuantos comentarios xa aportándonos datos, que ao mellor si temos tempo despois pues repasamos algo. Está moi ben, e se non é hoxe noutro programa. Bueno, pois sin máis, vamos poñer así a intro un ratiño para recordar como empezaba. Exactamente. Estou dando ao play que non é. Timbalada. Bueno, nostalgia total isto. Hostia, cando o rock molaba, polo visto, cando o rock era mainstream, que facían openings de rock. A verdade é que o Xabarín apostaba moitísimo polo rock, Hostia, Mackenzie, se che digo que non recordo esta letra... A melodía sí, pero esta letra, claro, de memoria non me sabía tampouco. O estribillo sí, É que eu creo, non sei por qué, que sempre que lle dá, o sea... Encántame este riff. Eso é un hook, aí super... É comercial, É que, ostra, é que o rollo é que vamos parala, despois poñemos máis. Analizando objetivamente, é que hasta son, xa non vou dicir, xa vou dicir por todos, é que hai auténticos temazos, claro, si estos riffs estes super tal, é o que distía, apostaban bastante polo rock. Bótase de menos eso, ves? Bueno, a ver, o meu comentario en realidad iba máis ben no sentido de, a ver, eu non sei se o Xabarín apostaba polo rock ou non, ou era máis que daquela o rock tiña máis valor. Sí, no, claro que sí. Eu iba un pouco máis ao puta por aí. Claro que sí. En plan de, ahora non sei eu isto. Pero mólame si teño curiosidade por reaccionar cas outras e tal, porque claro, eu creo que me fai 20 anos que non escoito isto. Claro, escoitando isto ahora coa mentalidade e a experiencia, sabes, da vida e todo. De ahora, pois, sí, é bastante curioso. A ver, pon outra. Vale, vou poñer outra e vou unir ca anterior. Resulta que, claro, a canción de antes canta, porque claro, agora vamos ver cancións de moitos grupos, non? Grupos que son historia en Galicia, grupos que se deron a conocer polo Xabarín, pero esta canción en concreto cantaba o propio Xabarín. Era a voz que tiña o Xabarín tamén para presentar o programa, todo eso. E a voz é de Juanillo Esteban, que na próxima canción que vou poñer, que é a segunda canción que con máis visualizacións que ten, é das máis conocidas, ti vale a conocer tamén, e a xente que nos escoita, fijo que tamén, nesta, quen poida ver o videoclip, sale o actor que fai de Xabarín, que é o que canta a canción anterior, pois sale nesta de videoclip. Esta canción que vou poñer é de Aerolíneas Federales, que falamos a semana pasada, se non me equivoco, na semana pasada non, un dos programas pasados, que era creo que o pai de Ortiga ou algo así. Que? Pode ser, é que non quero cagajala. Eu sei que falamos destes, que os pais de alguén, creo que éramos de Ortiga, eran de Aerolíneas Federales. Bueno, pois Aerolíneas Federales é o grupo de Miguel Costas, que é o de Siniestro Total. Bueno, pois esta canción é a segunda máis conhecida, todo o mundo vai conocer. Así que, sen máis dilación, vouche a poñer. Está todo conectado, Mackenzie, está todo conectado. É que o mundo en Poñuela, Galicia, claro, máis. Bueno, sí. Tamén, vamos poñer hasta o estribillo. É unha canción que dura 2 minutos, pero ainda así poñemos hasta o estribillo. Estamos falando do árbol xenealóxico da música galega, Sí, sí. Está guai. Iba xusto a preguntarche polo que acabas de decir, unha pregunta.
porque, vale, eso é a voz, pero cal é o grupo que compuxo e grabou esa canción? Eu non sei. Aerolíneas Federales. A anterior dis. A anterior, no? Claro, O opening. non sei. A ver, despois fixeron que era a Xababanda. Pero claro, non sei se poñen... non sei se poñen... No, sí, Xababanda, de verdade, Esa banda é un nome da hostia. Xababanda. Pois sí. Xababanda. Pero, claro, despois podemos dar un repaso, miramos, que tampouco queremos deixar aquí o tema Sí, en vivo. guai. Vale, pois vamos poñer a seguinte canción. A mí casi que me mola máis esta canción que outra. Este videoclip a día de hoxe... Xa, e aparte un programa infantil, cuidado. Sí. Esto tamén sería tema para comentar, Hostia, como cambiaron os tempos, Porque esa espera do fulano... Claro, que a xente que non nos estedes vendo, o videoclip... A ver, claro, que a canción é así como moi... A ver, é como todo moi así... Bueno, que como que se lle pode dar a licencia, pero, a ver, hai unha escena que está o fulano a tipa está tirada nunhas escaleiras e ele está lle bicando as pernas. Claro, dito a día de hoxe é un pouco... Bueno, un pouco non, é Hanson. Bueno, vamos parando aquí. Claro, a ver, é que hai que recordar que esta debe ser das primeiras que houbo. Si fai 30 anos do programa, pois imagínate. Que por certo, a todos os que vos gusten estas cancións vos gustaría, ai que pena non poder tal, non sei que. Hai polo menos un grupo que conoso que as toca as máis conocidas. Por exemplo, estas dúas que acabamos de coitar, e todas as que vamos a coitar despois tamén as toca. Que se chama Collón de Lola, non me pagan por patrocinalos, pero Collón de Lola, que os vin bastantes veces eu, e sempre é unha hazaña poder velos e disfrutar con isto en directo. E iso. A parte da Orquesta Never Loura, que tamén tocan moitas cancións do Xabarín, pero Collón de Lola é exclusivamente todo o seu concerto é cancións do Xabarín. Como vai a cousa, Carlos? Que tal? Como vas vendo, Ai, eu estou de puta De madre. aquí para el cielo, Sí, gústame isto, é que este programa, cando ao final do programa lle poñamos o bauticemos, fagamos o bautizo, a palabra nostalgia ten que estar aí, ou unha referencia, porque, claro. O que se vou a decir, mentras faso... Espero que isto non quede así mal educado, pero teño aquí unha nevera ao lado e teño que repoñer cerveza. Moi ben. Pero vaime levar... Eu ainda que teño unha taza que xa vedes que pon licor café, eu tiro sempre pola terra, pero dentro hai unha estrella Galicia, que tampouco nos paja, pero pode nos pajar, E así, ao mellor podemos ir de podcast oficiales do Resu ou do Son do Camiño, tamén, mira, hasta non se importa, si... Eso. Por carta, imos onde sea. Eso, bueno, que capitalista, che. É broma. Se non estábamos aquí, que non ganamos nada. Por cartos onde sea. Bueno, por certo, Black Label Society camiseta, O grandísimo Society Zack Wild, que vino en Londres e bueno, caguei masilla, cando vin. Pero é outro tema. Hoxe estamos co Xabarín. Bueno, vou poñer un inciso no de Zack Wild. Eu vin a Zack Wild unha vez sola e non vin... Vino con Pantera. Hostia. Claro, solo vin a Zack Wild en directo unha vez. E era con Pantera. No. Como? Pero cando, biches? Este verán pasado no Resu. Ah, hostia, claro. Sí, home, sí, que viñeron ao Resu. Ai, sí, home, non me daba conta, claro. Concerto histórico. Vale, pero vamos a seguir, eso é outro tema. Vamos a seguir. Sí, é outro tema. Se algo dicía do Xabarín é que os traballo oportunidade a moitos xéneros distintos, a grupos que acaban de empezar tal, e tamén a min sorprendíame bastante que salían grupos de Portugal, porque están aquí ao lado e tiñamos bastante boa relación. Galicia sempre foi moi amiga de Portugal e viceversa. Queres falar deso? Falamos deso? Non, Carlos, por certo, que entre dúas terras tamén, Carlos viveu en Lisboa tamén un par de anos ou máis. 3 anos. 3 anos. Pero
Bueno, sí, é verdade. Bueno, eu non iba por aí, non iba pola miña experiencia No, personal. pero Iba bueno, vou má cabeza iso. pola parte está un pouco reivindicativa do Reino da Galicia, pero bueno, da igual. Outro día. Outro día. Vale, bueno, pois tampouco quero cajala, vou mirar, porque ao mellor o grupo non é de Portugal e quedo moi mal. Mackenzie, hai que cagala. Estamos na época de internet. Hai que cagala. Pero sí que é portugués. Mira. Vale, vamos poñer a seguinte canción que era un xénero totalmente distinto. Pasamos a reggae, que tamén nos repasamos nos programas anteriores gracias ao comentario de Follerín, de Folle Manero. Vamos a escoitar un temazo tamén. A mí encantame este tema personalmente. De feito, eu teño na miña playlist de cando teño unha playlist en plan relax cando vou aquí co meu amigo, e teño na miña playlist aínda despois de tantos anos. É un pouco reggae, a ver si a conoces, Carlos, porque ti ao mellor, pero bueno, estas é das míticas tamén. Yes. A min esta non a recordo, pero mólame. A ver, é como que teño un pozo aí no cerebro, como que me resulta familiar, pero non... Mas fixaron exclusivo para o Xabarín, porque na letra, ao mellor non chegamos a ese punto, pero fala da gallega. Mira, de feito, fíjate no micro, ten a figura do Xabarín. Chego a casa, traio ritmos, deberes por facer. Sí. Prende a radio. Vale, aí está claramente orientada a nós. E se te fijas, o micro que teñen aí nese chiringuito ten o logo do Xabarín Club. E fíjate que o videoclip está nunha playa e todo guai. Déxame describirlo para a xente que nos coita por solo audio. Estamos vendo a unhas personas que aparentemente teñen origen jamaicano, serán portugueses, pero originalmente as familias son de Jamaica. Tampouco eso non é Portugal, se iso é Portugal, que me aspen, sabes? E están pasando de putísima madre. O sea, hai un coche que pon radio chunquinchun. A ver, o líder... Hai xente en riba dunha están na playa, bailando, ahora están nun club, bailando. No, é que hai que dicir que a banda é angolana, pero é residente en Portugal. Amigo de Dios. Vale, bueno, pois deixamos isto tamén. Pois eso, esta é unha das miñas favoritas, a verdade. Eu creo que moita xente que nos está escoitando tamén a recorda. Que che pareceu esta? A mí mólame, sí, no, xa che dicía que non, joder, que eso, que é como que sí, que como que a teño aí, pero non me resulta, que así, non é como as outras, que sí, que hasta polas un segundo e xa me sale así a letra un pouco, pero esta, o sea, sóname como que sí, que a teño escoitado, pero non... a ver, sin ofender, que está guai, me gusta, pero non me parece tan memorable como as outras. Quero dicir, porque a veces o reggae o que ten, e non estou falando contra o reggae, que quede claro, gústame o reggae, gústame moito, pero a veces bueno, pois hai cancións que sonan moi similares. É como e eso non quita que non estén ben ou que non me guste, pero bueno, paso xa pelota. Ahora pelota está o teu tellado. Nada, eu xa dixen que me gustaba moito esa canción. A min o reggae, é verdad que é un xénero que me encanta, pero o que é así como isto, así calmado. Gusta moito Shaggy, por exemplo. Vale, sí. Angel, así, cousas que a xente conocerá a canción. Vale. Nada. E agora, a ver, este grupo a mellor era conocido en Portugal, non sei. Aquí en Galicia non o conocíamos. Portugal. Este que acabamos de ver. Vou poñer un dos míticos tamén, que sí que foi un grupo que se fixo conocido polo Xabarín Club, que é o Caimán do Río Tea, outra canción mitiquísima, que la vou poñer agora, que a xente, moita xente da que nos está escoitando xa sabe o que vou poñer.
Queimando o río, tío. No, ademais son nombres originales, o sea, tan guais. Aí vai. Hombre, está así, joder. O concepto de estar metido nunha lavadora é un puntazo, Tamén hai que pensar que o contexto de estás grabando cancións e videoclips para rapaces. Todos os videoclips teñen o seu tono humorístico. Bueno, o que vimos antes non, pero... Sí, e machista tamén. Bueno, sí, pero é machista humorístico. Sí. No, está guai. Bueno, vamos, porque senón non vamos ter moito tempo. Pero eso, outra mitiquísima. Esta conocíala, obviamente. No, pero un momento, porque a mí é que nunca... Ai, perdón. Nunca pensar, o de estou na lavadora... Claro, a lavadora é algo que xira. Algo que está... O sea, cantan como estou na lavadora... Porque a canción realmente fala como, estou aburrido, non sei que, estou na lavadora, porque están atrapados. Non parei a interpretar a letra, a verdad. Pois agora estamos neso. A ti como interpretas estou na lavadora? Porque home, é peligroso, porque se un rapaz quixera meterse na lavadora... Bueno, pero non lle podría dar ao botón de encender. Creo... Claro, pero eso... é que igual estálo tomando moito no sentido literal. Claro. Claro, é unha metáfora, enténdoche. Non sei, é que non o sei. Estou na lavadora. O sea, que funciona. O sea, a canción, non a lavadora. Pero... Joder, podes poñer... Como é a letra, tío? É que, a ver, a letra dixo cheo como é. Dime como vai a letra. Recítame. O sea, é como que chama a seu pai para que o saque, chama a súa nai e tal. Están intentando quitar ao rapaz da lavadora. Non hai que buscarlle moita explicación. É unha canción para un programa de rapaces. Entonces eu creo... xogan con que poden dicir calquer cousa. Eu creo que hai algo escondido aí. Bueno. Eu creo que hai un segredo encerrado en estou na lavadora. Vale, pois Vos a ver se a xente opina por YouTube. Ou por que sea. Quen, a ver, partidarios de Mackenzie, estou na lavadora, non hai que darlle voltas. Partidarios, Carlos, a ver, escoita, estou na lavadora, esconde unha mensaxe. Xa vamos a analizar a letra de estou na lavadora, veña, va. Aí estamos, aí ven o xabarín. Vale, primeiro, ven un xabarín. Hai moito tempo que estou metido aquí. Empezo xa a estar farto porque non podo sair. Hai moito tempo que estou aquí metido. Empezo xa a estar farto porque estou moi aburrido. Estou na lavadora. Sácame pronto de aquí. A miña nai tamén foron chamar porque viñera con un sacho para poderme sacar. Vale, quero discutir isto. Por que, de todas as ferramentas posibles, o sacho é o apropiado para sacar alguén dunha lavadora? Isto non fai máis que dar má razón a min. Poñen así poden dicir cousas. En plan, si din para que viñera cun destornillador, bueno, un desparafusador. Sí, sería máis lógico, pero tería menos gracia. Un sacho e avisaron ao seu pai para que fora ca escopeta. Pero pero aclara que é para poderme sacar, non é para que dispare o rapaz que se mete na lavadora, é que morra. O sea, é que entón xa de igual que este dentro ou non. O interludio é o mellor de todo. A ver, teño medo de afogar, xa empezou a centrifugar. Que vai ser de min sacarme pronto de aquí? Claro, a ver. De traza, Sí, que hostia, está guai. Pero, oye, si eres claustrofóbico, esta letra pode agobiar, Claro, pero se fixeras como a min e non prestaras atención á letra,
Solo para memorizala, para cantala, nada máis. Pero eu son así. Dime unha cousa. A ver, eu quero saber. Pero ao final sacan a lavadora ou non? Non chegamos ao final do vídeo. Eso verémolo no próximo programa. No, non fagas eso. Non, porque me jodes a mí. No, Bueno, despois miramos o videoclip, pero sin ter que a xente escoitarnos. no próximo programa. No, pero no, me refiero na letra. Na letra, No, na letra no, olvídate. Entonces non o sacan nunca. Hostia, pero esta letra é super turbia. De feito, a última frase é turbia. Sacaime daqui. O sea, a última frase. Ves, pois eso é como a xente que di que Disney era tamén turbia. Pois isto mismo. Isto na lavadora está mandando un mensaje moi turbio. É que Xabarín é o Disney gallego. Ese tipo tuvo que ir ao psiquiatra. Fijo. Para solucionar isto. Porque hai problemas aí detrás. Que triste historia. Quen iba a decir que vos contar unha historia tan triste nun programa como o de hoxe. E agora... Hai un acorde disminuído para rematar. Oye, ti que sabes se un acorde disminuído? Non sabía, dixeno porque me sonaba guai. Pois mira, isto é... É que estos son tritonos. Va, mira, non nos vamos a poñer... No, tecnicismo cero, Pero sí que hubo un podcast, non sei se o anterior fai dous, que inauguramos unha sección que era a sección pedante. Pero estaba eu nese podcast. Que estás intentando decir? Que eu soñei eso? No, está ben. Bueno, continúa. Nada. Non me caes ben. 10º e último programa de Entre Dúas Terras. Bueno, pois... Último programa contigo. Despois facemos cada un programa Entre Dúas Terras, Mackenzie... No, chamámonos Nunha Terra. Ti chamaste Loxe da miña terra e eu na miña terra, chamame. Bueno, falando da nosa terra, é alguén que participou moito tamén nas cancións do Xabarín. Imos falar deles, que a verdad que nes programas non falamos casi nada deles, que xa tocaremos a eles en concreto en algún programa, tocaralle. Ui, creo que xa sei que xa sabes de que vamos a eles. falar. Seguramente o grupo máis importante, polo menos do rock en gallego da historia, seguramente. Ecos. E despois de Ecos, que Ecos non saleu no Xabarín, xo a sei, ora é cando debías poñer un grupo, Ecos grupo de Rianxo emblemático. Sí, que as siglas son Eu que hostia sei. Bueno, pois despois de Ecos viñan os Heredeiros da Cruz. Os Heredeiros da Cruz. Non, nadie esperaba eso, verdad? Sí, no, nadie. Nadie, pois ainda teño aquí a letra de Estou na lavadora, así que vou poñer a de Heredeiros da Cruz. Teñen varias cancións no Xabarín. Unha delas fala de Rianxo, non fala moi ben de Rianxo, que é Iscallelura, así que non vou poñer esa. E vou poñer, bueno, non é que fale mal tampouco de Rianxo, pero bueno. Vou poñer a máis conocida, que é a primeira que puxeron, que todo o mundo a conoce como Churras, pero non se chama así, que se chama Que Jallo é. Así que pero, vamos poñer. Un momento, un inciso, sí. Que eu aí perdón, eu volvo co tema das letras. O de Iscallelura fala mal de Rianxo. Non é que fale mal, é que según a miña interpretación, e según a de moita xente de Rianxo, ten o de Rianxo como un pijolis ou algo así. Lo siento, chico, I am de Rianxo. Como? Non sei, ou a mellor panos de mafiosos, non sei. Pero conflicto. Pero vamos a ver. É que non me quero enfadar. Ao final vou ter que poñer Iscallelura, xa estaba vendo. Pero vamos a ver, pero eu nunca, ves, diz que tal, eu nunca lle prestar atención á letra nese aspecto. O sea, os de Rianxo, pero vamos a ver, pero os heredeiros de onde son, joder. Xa, home, pero por eso mismo falan de Rianxo, porque os heredeiros son, para que non o sepa, claro, a ver, nós somos da comarca do Barbanza, e a comarca do Barbanza, entre outros povos, ten a Ribeira, que, bueno, a Ribeira é unha cidade, e Rianxo, non? Que non estamos colindantes, pero casi.
estamos cerca, estamos a 15 minutos. Os heredeiros son de Ribeira, entón nós conocémolos moito, eles conocen a zona de aquí, entonces, claro. No, pero non son todos de Ribeira, non? Bueno, Fran Velo creo que é de Boiro. Fran Velo é de Boiro, sí. E non hai algún máis que é de bueno, Cabo de ahora... Ou... No, a ver, Tuchiño... Bueno, Tuchiño e en Toñito todo- de Poi creo que son de Ribeira, de Castiñeiras. Se non me equivoco, creo que Javi Maneiro, non sei se é da Puebla. Bueno, da igual, son da comarca do Barbanza. Non íbamos falar dos heredeiros. Se falamos dos heredeiros, preparábame outra... a súa biografía, pero bueno. Xa falaremos. Agora xa teñen a falaremos. un componente de Rianxo desde que se volveron a xuntar xa fai anos, desde fai máis de 10 anos que teñen un componente de Rianxo e ensayan en Rianxo, pero non ten que ver. O que quería dicir é que falan da subasta, do peixe, do marisco e tal. É claro, aquí as lonjas son míticas, non? A lonja de Rianxo, a lonja de Ribeira, entón, claro, ven poñendo como que os de Entón, Rianxo Ribeira. na lonja son pijos. É o que me dá a entender a mí. Ribeira, que económicamente debe de ser como, non sei, 10 veces Rianxo, que ten todo ese puerto e todo ese tal e so cal, e os de Rianxo somos os pijos. Non sei, ao mellor invitamos Bueno. un día aquí aos heredeiros a que nos expliquen. No. Veña, dalle. Bueno, vamos a coitar que jallo é. Se cuchilla, Hostia. Que xóvenes, Uf. Non sei se están aí. Mira, que xóvenes están no vídeo este. Vale, ahora estamos vendo no vídeo Tuchiño e outro que non recoñecín, non sei se é Fran ou quen está tirando dun carro. No, dun arao. Bueno, hai moitas galiñas. Sí. Moitos galos. Bueno, vámoslo parar agora. Churras. Dicir un inciso solo, un dato, máis ben, que claro, nesta época, bueno, en todas as épocas, pero sobre todo nesa época, os heredeiros, que era cando xa estaban, o sea, os heredeiros non foron conocidos polo Xabarín, xa eran conocidos, pero claro, todos conocemos as cancións dos heredeiros, non falan de moitos temas para adultos, e daquela, claro, cando empezaron a poñer estas cancións e foron conocidas, os rapaces querían ir ver aos heredeiros cando tocaban por aí, e os pais non nos deixaban velos, porque sabían que eran... Eu fun víctima deso. Claro, eu acórdame que velos unha vez. eu acórdame que tocaron un ano na Guadalupe cando eu era pequeno e non nos deixaban ir a ninguén, nin a mí, nin aos nosos amigos, nin a nadie. Como dato curioso. Sí, pero ti que edad tiñes? Non me acordo, 9 anos. Amigo, hostia, 10. con 9 anos podo entenderlo. Pero é que eu creo que tiña 15 ou 16. Sabes, cando non me deixaron ir. Vale, xa. Que foi, non sei se fora... Non sei se fora un concerto de Taragoña. Bueno, da igual. Bueno, sí, home, en Taragoña tocaron no Antros Pinos. De feito, cando era Antros Pinos antes, non o festival da hora, pero bueno. Bueno, como va aí bastante de programa, vamos... Hubo aí unha pullita. No, non dixo por mal, todo o contrario. Cando era o festival de antes, non o de ahora. No, porque o festival de antes era... A ver... É que, en todo caso, era unha crítica ao festival de antes, porque... Claro, era un festival organizado así... Bueno, non era organizado como un festival. Non era organizado como un festival. Agora sí que o é, non? Bueno, desde fai uns anos. A verdade é que, bueno, está indo un pouco a
a menos, pero é que claro, non se pode estar no auge toda a vida. Bueno, nada, é que agora quedanos pouco tempo, levamos xa 40 minutos e tampouco me quero alargar. E tiña aquí 5 temas máis e xa nos vamos a poñer. Este que teño aquí vou no poñer porque 5 temas máis, pois vamos a poñer un, porque claro, vamos a poñer un solo. Porque temos podcast moi largos, pois Seguro... agora vamos facer os podcast de 45 minutos como máximo. Claro, seguramente este que irán que dure máis, pero bueno, si eso poñemos unha segunda parte. Pois agora dura este. Nada, vamos poñer un tema máis dos míticos. Cóstame decidir entre estes todos, pero había moitos como de Socio busca un socio do vello Almorz, mención especial. Vou poñer unha mítica dos Diplomáticos de Monte Alto, que é un grupo de mítico de Galicia, que tampouco se fixo conocido polo Xabarín, liderado por Xurxo Souto, que xa todos sabemos que é tamén, que é a Oda ao Futbolín. Así que a Oda ao Futbolín. A Oda ao Futbolín. Así que sin máis dilación, vamos a poñer. Futbolín inventado por un galego de Fisterra, verdad? É de eso mismo fala a canción. Así que además Futbolín, hostia, Futbolín mima, é increíble eso. Xa, pois aí vamos. Inventar un xogo como Futbolín é que sale en todo o mundo. Aí está. Que xovenes tamén, Puf. Sí. Non las vi. A ver, las vi. Esta xa é un pouco unha canción orientada para adolescentes que están no instituto repetindo. Sí. Mira o fume que hai aí. Sí, madriño, o fume que hai aí. Estamos vendo un vídeo de un chavales tocando con moitos acordeóns e, bueno, obviamente o típico bar cerca do instituto onde ibas a xogar o futbolín. Bueno, xa sabemos o que sí. Moito fume aí, Sí. Mima, que xoven, Xurxo Souto, ainda bien fai pouco que estivo en Rianxo aquí esta semana, dando unha charla. Claro, que pasan os anos por todos, Bueno, eu xa daría por finalizado este gran programa homenaxe ao Xabarín Club. A verdad que poso o listón alto, Teño que dar un dato que, é verdade, acordoume antes e non me dei conta de contalo. Que Xurxo Souto, cada vez que o vexo, acórdame, que non sei se ti vías esa serie, supoño que non, Mareas Vivas, serie mítica da Gallega, e Xurxo Souto facía de sí mismo presentando a Radio Portosás, que Portosás era o pobo ficticio, que era Laxe, o pobo ficticio da serie. Radio Portosás presentaba aí Xurxo Souto. Hostia. E nada, así que pois si, Mareas Vivas non a vin, pero non descarto vela algunha vez, porque si é unha desas series galegas que sí que me jode non haber visto no seu momento. Eu series gallegas, a verdade é que sí que vin moitas, e un día podemos falar delas. Cal era a que era como de mafia? Matalobos. Ese, que sempre me esa serie é moi boa, Sí, é que eu nunca a vin, teño que vela, sí. Porque además a mí me encanta desa... Aparte, o sea, ti víchela ti que non che gusta nada Scorsese e non che gusta nada as mafias, e esa serie molou. No, moloume moitísimo, tío. Sí, sí, porque además é super realista, quero dicir, a ver, Galicia temos fama de narcos, esa serie é un claro exemplo. Hostia, como que en Galicia temos fama de narcos? Vamos a ver. A ver, home, ainda ouvin, non sei quen dixo outro día, que dixo Luis Cera nunha entrevista, que cada vez que iba a Madrid, que lle dicían, allí me traes unos centollos. E centollos era droga blanca en polvo, sabes? Bueno, pois eso. Pero, a ver, claro, que me falas de... Mira, vou meter no que me falas de Madrid, ¿no?
Bueno, xa, claro, Claro, sí. é que claro, a ver, en Madrid tamén hai cada elemento que, cuidado, que pensa que Madrid es España, sabes? Es el centro del mundo. En fin, Bueno, entonces, claro, decías que acabamos con isto que acabamos, vas a sí. poñer. Vámonos despedir xa e acabamos con este tema, que acabe o tema en sí. Encántame eso. Entonces, antes de que o poñas, título. Sí. Título Título, eu poñería... Eu teño unha Ah, solución. pois, di. Nostalgia porca. Vale. Sí, pois gústame. Claro que che gusta, como non che vai gustar. Pois xa queda así, nostalgia, solo che cambio No, eso. pero quítalle toda a gracia. Nostalgia porca porque... No, o de porco non o Acabaría- quito, no, o de porca non o quito. Dijo que en vez de dar G leve a X. Ou X. Nostalgia porca, é o que me refiro. Como dixen eu? Nostalgia porca. Dixen nostalgia. Sí. Ah, pois no meu cerebro sonou como nostalgia. Bueno, Bueno, da igual. Perdonamos. Nostalgia porca. Pig nostalgia. Perfecto. Bueno, pois xa temos nome e non nos levou moito tempo, Pois nada, xente, de aquí despedímonos. Eu personalmente despídome antes do meu compañeiro Carlos. Chao. E despois de todos vós, vémonos e escoitámonos no próximo programa. Chao, xente. Gracias por escoitarnos. Adeus. Bye, bye. Vai sendo hora de ir para casa. Carolo en mate, a ver quen lle conta. Un dous en historia. Esta historia os meus pais. Que chungo deixar unha banda tan guai. En que pouco tempo mellor rematou. Dixo nada, daqui non marchamos sen quedarnos para mañán. Quedamos ou non? Sí! Alguén dixo non? Non! Dicides que sí? Sí! Escoito un sí? Sí! Mais alto! Sí! Ata mañá! E ti, saes do clube? Afíliate! Viva Xabarín!